Beleza roubada ou O planeta das siñas, películas de Bertolucci e Skandar. O principio materialista da flor de azahar sentencia que hai que estar mona. Podemos discutir sobre a subxetividade dos como, dos cando, se máis grasa cando hai superávit de fame, se máis fame cando hai saturación de grasa napolitanas a 15 céntimos, se máis branca cando hai que sachar para matar a fame ou máis morena cando hai que botar horas e horas pechadas en ventás vendendo fume para matar a fame a berros no teléfono. Pero o primeiro mandamento, como moito segundo, dos reinos beauty montados nos xardíns polas patronais, sempre de deuses, é que hai que estar mona. Non no sentido darwiniano, por iso a religión nunca quixo saber nada de simios, e moito menos de macacas. Acaso a Virxe era peluda e o Espírito Santo tiña rabo? A única evolución sagrada é a do láser. Os pelos, como os pecados, exterminanse a dentadas ou con soprete. Fora hai alma. E ti, orixe das especies, co tempo que non tes para facer zumes, porque tampouco podes asendar, sair camiñar e apañar froita rica en melatonina para dormir as 8 horas necesarias para estar monas en estreses, porque o estrés é o que menos mono che fai estar, aínda que así te chega bastante a ansiedade dun gorila enxaulado. Fas furados no reloxo para que che veñan as laranxas por globos, que fan furados na capa do ozono, nas froiterías e nos dereitos laborais, para hinchar as nóminas das petroleiras e a pel das túas pernas, onde van pousar as pelas no que algúns chaman celulite, aínda que soa mellor as mondas das coxas das monas. E como non queres ser a última mona que non sei a moda, bota sentada máis horas e con máis estrés para subir uns euros a túa miseria e acenderlle unhas velas ás benzodiazepinas cando fallan as ervas enlatadas para hippies, o tempo que afogas en infusións de dentes de león que non brillan suficientemente nas montas das coxas e invistes a fortuna que non tes en tratamentos de nomes tan bonitos e liberadores como vendaxes con presión ou presoterapia. Mas debaixo dos plásticos das clínicas e das perruquerías fermenta xa a fructosa. Por iso, cando chego o fin de mes, coas pernas, a conta e os nervios reventados, deixaremos a ir as monas que levamos dentro, subiremos as polas das laranxeiras, cajarémonos en todos os Bernardos, os Charles, os Bertolucci, os Gestos e os donos da Corporación Termoestética e decretaremos que o mellor que podemos facer coas pelas das laranxas mentras matamos o estrés, dándolle as pernas nun baile enfurecido que activa a circulación, é coller todas as froitas e facer unha sangría.